Entender que o patrimonio cultural e persoal non só é o pasado, senón tamén é o futuro, é o que nos levou a desenrolar este proxecto de Maiores con Clase. A xente maior, polo tanto, constitúe a mellor canle como conexión dos nenos co rural e co patrimonio que nos rodea. O feito de que nos abran as súas casas e nos mostren outras formas de vivir que moitas veces xa non están conectadas coas nosas realidades, abre, por tanto, un abano fundamental para a transmisión e a conexión entre a vida rural e a vida tecnolóxica e actual. De toda a vida, os centros estableceron diferentes conexións para que a xente maior e a comunidade educativa ensinase aos pequenos. O que sí que é revolucionario é a maneira en que Maiores con Clase conta e ilustra dende o aspecto audiovisual todo este proceso. Así, a través das diferentes experiencias ou saídas que levamos a cabo en Maiores con Clase, fomos tomando parte no coñecemento e a importancia do patrimonio non só cultural, coñecendo diferentes métodos tradicionais para sementar, para facer viño, ou coñecendo como se cuidan ou como viven animais de granxa, senón tamén outros moi importantes como pode ser o respeto e o coñecemento do patrimonio material da contorna, vivenciando e aprendendo a respetar e a coñecer o valor dos lavadoiros. De maneira que, témolo claro, as persoas sen coñecementos do seu pasado, das súas orixes ou da súa cultura, son como un árbore sen raíces. Como a miña nai ningunha, pois a pobriña non come por me deixar boa fortuna. De maneira que, sempre, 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 longa vida ao rural e ao noso patrimonio. Así que nós sempre gritaremos con forza: